un ano máis volvemos a celebrar a campaña de Samaín, o centro comercial aberto, e este ano podemos decir que a campaña máis fuerte que celebra a asociación durante o ano. Este ano vamos ter dúas zonas. Vamos ter a zona daqui do concello, onde temos unha carpa, que será viernes e sábado. O viernes pola tarde vai haber fotomatón pos nenos, vai haber pintacaras e vai haber un taller pa eles tamén. E a última hora da tarde, pois, cando remate todo isto, vamos ter a actuación do Circo do Terror Abra Cadáver. Continuamos o sábado con máis actividades pos nenos, habrá outro taller, seguirá vendo fotomatón e pintacaras. Os talleres terán unha previa inscripción dos rapaces, porque hai un cupo máximo de nenos por taller. A xente que fai os talleres dice que como máximo teñen que ser 24 nenos. O resto de nenos poden estar por ali, estar na actuación dispois, pintar a cara, incluso os pais, todo aquel que queira. Dispois, por primeira vez na provincia, quizás podemos estar orgullosos de decir que vamos a facer un túnel do terror. Unha empresa de fora vai vir e vai nos decorar toda a calle Perendista. Bueno, toda a calle non, un tramo da calle Perendista. Eso será o sábado pola tarde. Empezará ás 7:30. Para poder acceder a él tamén, todo aquel que leve un ticket de compra dos socios do Centro Comercial Aberto, con un valor de 5 euros, pues poderán entrar dúas personas. Que pasaba se solo facíamos esto? Que limitábamos un pouco a xente de fora. Mellor ven alguén pues, da Rúa, de Villamartín, da Baña, de Ponferrada, que ven a pasar o fin de semana, que non se enterou, e non podía acceder ao túnel porque non tiña ticket. Entonces, puxemos o mismo precio de entrada sin ticket que para aqueles que teñen un ticket mínimo. O ticket mínimo é de 5 euros, acceden dúas personas. Pois todo aquel que non teña ticket, poder acceder vai ter que pagar 5 euros. Que vamos a facer cos cartos recaudados? Os cartos recaudados vamos a facer un vale para sortear en as Navidades, pois para todos os clientes do Centro Comercial Aberto que podan disfrutar pois, dese vale. Esa cantidade grande, excesivamente grande de cartos, pois, dividirémolo. O túnel, a verdad que eu invito a xente, bueno, invitamos todos a xente a que veña porque ten unha pinta increíble. E bueno, en todo isto, darlle gracias ao Concello que nos facilitou todo, tanto a plaza como a calle, todo o que sea necesario, non só para esta actividad, para todas. Invitámoslos a eles que se sean os primeiros tamén en cruzar o túnel. Non sei eu, porque eu sou moi medosa e igual me cago. Nada, por parte do Concello, pois pues, lógicamente felicitar por esta... Me pasa o contrario que caio, que eu non adoito berrar moito. Digo que para o Concello, que lógicamente felicitar pola iniciativa, toda esta programación se complementa coa que temos preparada dentro do Concello para o Samaín, a nosa algo máis clásica, é dicir, máis clásica e máis tradicional hacia o que é a festa do Samaín galega, pero perfectamente complementaria a do Centro Comercial Aberto. Para nós, lóxicamente, pois unha posibilidade máis para que todos os barquenses poidan ter pois máis actividades, porque o Concello, pois a verdade é que tampouco dá para máis. E como en outras ocasións, pues agradecer tamén a colaboración do Centro Comercial Aberto en todas as iniciativas que se propoñen a nivel cultural. Creo que está todo bastante... Presentaremos programa tamén esta semana, non sei se mañá ou pasado ou venres, pero lógicamente falando pues, da actividade do Centro Comercial.